Queridos cadaqueiros, compañeros de corporación, querido Dorado, Manolo Dorado, Rosaleiro, afincado en Madrid, pero Rosaleiro conocido de todos e amigo da maioría da generación do 53 do Rosado. Ele é o primeiro deste ano. Iniciamos os actos conmemorativos da 27ª Festa do Cavaqueiro que celebramos nesta emblemática plaza do Concello ano tras anos. Este ano, como é habitual, comenzamos o acto de presentación e lectura do pregón a cargo de Manuel Dorado. A continuación, unha exhibición do traballo cavaqueiro por os cavaqueiros que anualmente e ano tras ano nos veñen deleitando co seu traballo e informando e ensinando o que era aquel traballo tan representativo do noso comarca. E remataremos os actos visitando a exposición de pintura que no Salón de Exposicións do Concello nos ofrecen os alumnos de Águeda. La verdad es que desde que soy responsable de este evento, es la primera vez que un pregoeiro, non por él, sino por la boa acollida que está tendo, me ha desbaratado toda a presentación. Porque todos ustedes coñecen moito máis a Manuel Dorado que a mí. Entón, eu limítome a decir que ele é doctor en Ciencias Químicas na Universidade Autónoma de Madrid, que su currículum vitae é extensísimo e moi amplio en lo que destaca a súa labor de investigación por lo que ha sido reconocido internacionalmente na área da industria alimentaria. Tamén é moi amplia a súa actividade docente en congresos, jornadas, e son moi numerosas as publicacións científicas que nesta mesma área ten. Esta va a ser a miña presentación, porque todo o demais, o que eu pensaba decir, creo que mellor que el ninguén. Xa podedes entender que somos todos da familia, casi toda a familia, que amigos por supuesto, pero este amigo é unha situación realmente moi especial. Cuando falo de cultura me fixe invitación para hacer este pregón, pues teño que confesar que me sentí asaltado por sentimientos moi diferentes. A primeira, por supuesto, agradecimiento, pero tamén por outra parte, sabendo que eu levo moitos anos vivindo fora de Madrid, de aquí de Galicia, de parte, non falei con galego popular, non falo en galego académico, pero en todo caso creo que lo vas a entender perfectamente. En todo caso, e sobre todo, esta era unha invitación que non podía renunciar, porque foi unha razón moi sencilla. O meu pai foi cadaqueiro, Manuel da Tía Amparo, casado con Consuelo da Tía de Novas. Por mi primer tercio do siglo pasado, con apenas 12 anos, meu pai, pero tamén o seu tío, o seu irmán Pepe, e moitos outros rapacinos de aquí da zona do Rosado, pero tamén de Salcido, de Tomiño, de Guayán, tuvo que marchar para a Cavaqueira Ferrol, porque a Cavaqueira Ferrol a cabezar barro nun punto na cabeza, porque na casa, a pesar dos esforzos realmente incalculables da miña abuela Dolores, pues non había de comer. Entonces, cuando me planteé que enfoque iba a dar este pregón, pues tuve claro. Hai unha parte da población desta zona do Rosado de Somiño que tuvo unha importancia extraordinaria na superación deste período histórico que chamamos da Cavaqueira. E refiremos naturalmente a Dolores. Creo que este pregón ten que ser, sobre todo, un homenaje a todas esas mulleres e unha reivindicación dese esforzo extraordinario probablemente non sempre suficientemente reconocido. Porque é verdad que o cavaqueiro marchaba para a Tilleira, pasaba aí moi mal, traballando moi duro de noite, por la mañana hasta se pone o sol, con moi poucas comodidades, aunque eu estou convencido de que fome non se chegou a pasar. Pero, en cualquier caso, era unha vida moi dura. Pero a nai, ou a irmán, ou a muller que quedaba na jalleira, casa, pois tiña que cuidar do resto da familia, e tiña que cuidar da vaca, se había vaca, e tiña que criar o porco, se había porco, e tiña que cuidar de dejar o millo no verán, e tiña que ir ao razo ao mar, e tiña que cuidar as galiñas, e tiña que atender de toda a casa, para que estuvera axeitada cando viñese o cavaqueiro co seu diñeiriño,
a pasar o inverno con as menos calamidades posibles. Creo que isto ten un mérito extraordinario. Entre elas, naturalmente, miña nai. Recórdome, ahora, incluso con nostalgia, como lle acompañaba a rejar de noite as cañas ou ao campo de baixo, iluminados por unha lamparilla, e o día seguinte había que seguir traballando. Pero, chegado a mitad de junio, un pouco máis adiante, pois a miña nai máis eu iba para Zamora a visitar a meu pai, porque quere non contar a verdade cando dixo que meu tío Pepe e máis meu pai, Manolo, pois foron as persoas realmente empleadoras. Eles conseguiron que nunha teilla estable en Zamora, con lo que evolucionou a cerámica. Eu estaba ali con todos, e foi o mismo a todos, como moitos presentes que están aquí, podrán dar fe. E conocí moi ben todos os pases que había que desarrollar para producir tellas e para producir galitos. Desde picar o barro no barreiro, a amasarlo para meter na amasadora, meter unha máquina pequena, que sacaba unha tella enteira, que había de cortar unha máquina de unha cortadora de alambres, e había dos personas, aquí dice o piloto, porque era un deles, un formar cada un, recoller as tellas, que logo teñen que pasarla pola rebarbadora, darlle a forma definitiva, e logo poñen nun tableiro, nun carril, que iba a ira, para logo ver onde se sentía. Ese era un dos que utilizábamos máis. Non vou detallar todas as etapas da produción dunha tella en unha liga, pero había unha realmente que me parece fascinante. Era o proceso da cocción. Cando había estación de tella na muela era onde se almacenaba a tella verde seca durante de cocer. Era así, para dar unha hora. Entón, cando había tella suficiente, pues había que encañar o forno para cocer. Entón, en Zamora había un forno de planta circular, un forno de origen árabe, que era unha versión innovadora do forno de planta cuadrada de típica romana, que utilizábase sobre todo en alfarería. O forno árabe, segundo, é unha evolución dese forno que era moito máis a unha facción productiva, era moito máis regular. Cando se encañaba o forno, logo había que proceder a cocer. O forno encañámase en forma circular, encañámase en 4 seccións, en tajas, hasta arriba. Entón, cando estaba o forno cheo, pois os dos cocedores, os seus axudantes, ali cocíase con jara e con rama de encina. Collíase toda a leña e, cando estaba o forno cheo, procedíase a cocer. E a cocción é unha fase delicadísima. E iniciábase por unha parte que se chamaba o exudado. Esa parte desconocíase porque por a parte de arriba do forno salía un fumo blanco. Era unha edad que desprendían as tellas que era imprescindible que soltaran porque senón non se podía cocer. Entón, cando se notaba que esta fase había terminado, cando por a parte superior do forno empezaba a salir forno neto. Entón, os cocedores moi expertos dábanse conta de que había que empezar a dar a baixa do forno. E a baixa era unha baixa real. A parte de arriba do forno, por pasar así como de 10 centímetros, da altura original, que era o que poñían as tellas no proceso da cocción. Entón, os dous cocedores empezaban a meter leña en forno de unha maneira moi intensa, pero moi controlada, porque se pasaban un día en forno. Pero, de repente, empezábamos a ver que o forno por la parte de arriba empezaba, que se chama, a clarear. Empezamos a ver cada vez máis blanco, hasta se poña o rojo vivo. Era un auténtico sopa, enfrentado a menuda noite estrellada, porque se acaba de cocer as 4 de mañana. E lo que me quedaba, cerrar o forno, para que seguira cocendo xa se metía leña durante o día seguir. Era un espectáculo realmente fascinante. Ali non había ninguna tecnología. Era arte, puro arte, ou se prefiere artesanía, pero arte trabajo. Para mí era un aspecto maravilloso deses cocedores que eran xente que había aprendido por experiencia, conducidos uns a outros, pero que eran formación extraordinaria. E como decía, na cerámica, pois había moitas actividades.
alguna, quizá menos confesable, pero en todo caso, como somos toda a casa e somos poucos, pues podemos comentar. Cando se avanzaba o verán, as sandías estaban en sazón, como os irmãos. Os irmãos do cuadrille, por si son as nubes. E iban pedir prestados, dice Salvador, pedir prestados para unhas sandías, e a unhas pedir prestados e a algunos non, que se comían todos juntos, sentados en fileira, a espalda pegada na parede da nava de Lleida. Hai esta relación porque normalmente o traballo realmente duro, con todas as comodidades, tamén se dá con estas situacións de convivencia tan entrañable. E que iso parece realmente moi importante. Pero teño que decir inmediatamente que o Cavaqueiro sempre foi ben considerado e respetado nesas terras lejanas. Non é excepcional o caso do Cavaqueiro, que encontra o seu amor e crea a súa familia en terras alleas, moi longe das lindes do fin da nosa vida. E así foi se configurando o carácter do Cavaqueiro galego, que diría que se pode entender o galego en general. Pois, pero non podía ser maduro perfectamente, quizá incluso moi tamén. En cualquier caso, o galego foi unha persona itinerante, acostumbrada a diáspora permanente, capaz de enfrentarse solo contra todo e sentir que miedo a nada. Non sei se a Rusia, pero non sei a Rusia que non medo, pero non hai que un poquinho de agua, se non se importa. Pero esas virtudes é sin duda nenhuma unha cruz. Realmente, os galegos, que somos personas excepcionales, pues temos cierta tendencia ao individualismo e incluso cierta tendencia á desconfianza de quizá, solo quizá, certa incapacidad ou certa dificultad para reconocer a importancia de esforzarse en alcanzar un bienestar colectivo frente a un bienestar individual. Por iso creo que a popular frase de Samara Cétaras debería desterrarse definitivamente a mentalidade galega, sustituirla por outra moito máis creativa e moito máis interesante. Pensa ben, etc. Pensa ben, etc. Por iso creo que é importante saber confiar, porque incluso creo que é importante saber ser digno de confianza, porque realmente a desconfianza é o peor inimigo da unión. E iso é unha opinión, pero en todo caso é unha realidade absolutamente incuestionable. Xuntos somos máis fortes. Os tempos da Cavaqueira foron realmente duros, moi duros, pero estes tamén o son. E temos a responsabilidade de deixar aos nosos filhos e aos nosos netos un futuro digno, para que poden ser orgullosos de nós. Porque nós estamos orgullosos de nosos pais e nosos abuelos, de nosas familias cavaqueiras. E aí inclui naturalmente a todas as mulheres. Futuro, nin agora, nin antes, nin nunca, serán dos que renazan do seu pasado, non dos que se lamentan do seu presente actual. Futuro sempre serán os que se enfrentan a él con orgullo, con esfuerzo, con formación, con dignidade e con coraje. Pero esas virtudes ni faltaron ni les van a faltar nunca aos rosarinos. Un abrazo para todos os cavaqueiros, un abrazo para todos os presentes. Viva Rosario!